Había unha vez unha familia de 2 fillos, un pai e unha nai, que non tiñan lugar para vivir. E un día encontraron un castelo que era tenebroso, horrendo, e a casa estaba encantada. E dentro de 7 meses encontráronse con un fantasma que tiña un cutelo cheo de sangre, os pés xigantes e as mans cheas de feridas. Pero non era tan así. É que el, o fantasma, só quería que os nenos e os pais se fixeran amigos de él. E era unha broma que tiña as feridas e o coitelo cheo de sangre, porque as feridas era un decorativo para Halloween. E o coitelo non tiña sangre, tiña mermelada de more, que el estaba facendo un pastel para el que estaba de cumpleanos. E despois todos se fixeron amigos, todos cada ano celebraron o Halloween decorando calabazas, facendo pócimas mágicas e todo eso. E despois, dentro de 2 meses, estaban por aí bailando e de repente outra manada de murciélagos chegou e tamén se fixo amigos. E fixeron o mismo que pasou co fantasma.